quería saber. Se me permitides outra recomendación literaria, que sería La ridícula idea de no volver a verte, de Rosa Montero. Ese libro é unha absoluta maravilla, e o que nos conta é como ela é o diario persoal de Marie Curie tras a morte de Pierre, que pues, falece dramáticamente tras ser aplastada a súa cabeza por un coche de cabalos, non? Entón é moi interesante, se me permitides a apreciación, porque estou un pouco cansa de que as mulleres como a Marie Curie as pintemos como tristes, como pechadas no seu laboratorio, como mulleres encerradas en sí mesmas, e precisamente o que nos demostra este libro é que era unha muller tremendamente apaixonada, e tremendamente apaixonada da vida, ademais. Anímovos a lelo se non o fixestes, que sei que algunhas sí. Que é algo que tamén acontece xa non só na ciencia, senón tamén na literatura con Rosalía de Castro, non? É dicir, sempre se nos pintaba como unha muller triste, non? Nin outra maneira podería ter escrito Negra sombra, en realidade era moito máis, non? Entón, bueno, esa pequena reflexión, e volvendo á ciencia e volvendo a Marie Curie, Soledad, non sei como de perigoso é, non? Que nos centremos nos fitos inalcanzables para meirande parte da xente de Marie Curie e non nos centremos moitas veces nos obstáculos, non? Como Verónica dicía, que moitas veces aínda son compartidos co día de hoxe, sobre todo iso, non? Como pode afectar ás vocacións STEM, non? Ao fomento desas vocacións científicas entre as nenas, que moitas delas, eu inclúome, cando fun, pois non se animan a estudar as carreiras científicas. Sí, bueno, cuando te pones un poco a investigar por qué las personas elegimos lo que elegimos para formarnos y luego desarrollarnos profesionalmente, la cuestión es que eso es un guiso muy complejo. Hay un montón de factores que afectan a la elección de estudios y hay factores de esos que proceden de nuestro círculo más cercano, más íntimo, como puede ser, pues, lo que nos cuentan, cómo nos educa nuestra familia, nuestros hermanos, nuestros profesores y profesoras del cole, luego del instituto, nuestras amistades, ¿no? El intercambio de pareceres que hacemos con nuestras amistades, ¿no? Y luego, si vamos ampliando el círculo, pues hay otros muchos factores que influyen, desde la sociedad y la cultura más cercana hasta la más globalizada en el mundo en el que estamos ahora mismo, pues recibimos, pensad en la gente joven ahora mismo, recibe influencias absolutamente de cualquier punto del mundo y probablemente en mayor cantidad y con mayor capacidad de convicción que lo que le puedas decir tú en casa a tus hijos, ¿no? Entonces, ese es el problema, ¿no? Cuando muchas de esas influencias tienen un marcado sesgo de género, es muy difícil contrarrestar, ¿vale? Es decir, cuando todas las informaciones que llegan desde todos esos entornos apuntan hacia la misma dirección, que es básicamente que el rol social y profesional de la mujer está sobre todo en el ámbito de los cuidados y que hay unas profesiones para las cuales hace falta un genio extraordinario y ese genio es básicamente un atributo masculino, ¿vale? Y esas ideas se ven plasmadas donde quiera que mires, desde eso, los libros de texto, hasta los contenidos en internet, hasta las representaciones en las series y las cosas que vemos para divertirnos y simplemente para... Todo apunta a la Big Bang Theory, ¿no? Sabéis, ¿no? ¿Habéis visto la serie Big Bang Theory? No, no, no la veáis. Es una representación de lo que es la ciencia y la ingeniería absolutamente sesgada y tremenda, ¿no? Pero bueno, que es, si las personas que no tienen otros referentes más cercanos, que además peleen en contra de esos estereotipos, Pues al final se llevan una idea de lo que es ser ingeniera o de lo que es ser química o de lo que es ser matemática o de lo que es ser física, de lo que es ser bióloga, o de lo que es, pues absolutamente alejada de la realidad, estereotipada y sesgada. Y entonces, eso, como esas influencias tan sesgadas y tan irreales además, están absolutamente en todas partes y incluso pueblan los cerebros y las mentes de los progenitores muchas veces, de las progenitoras, bueno, pues es muy difícil, y del profesorado, porque en el profesorado hay unos sesgos brutales también, ¿eh? Yo he dado cursos de introducción de la perspectiva de género en la docencia a profesorado de secundaria, a través del CEFORE, y era un poco frustrante, ¿no? Ver que estás poniendo, por ejemplo, datos acerca de cuántas profesoras impartiendo tecnología en los institutos. Y, claro, y que luego las personas que vienen al curso sean todo mujeres, y dices, ¿y dónde están los hombres? Claro, eso es un tema que no les preocupa en absoluto, ¿vale? Porque, vamos a ver, ser un buen referente para todos y para todas tus estudiantes, ¿no? Y suscitar en ellos y en ellas el interés y la pasión por la ciencia y por la tecnología que hace posible la ciencia. Pensad que hoy en día no hay ni un solo avance científico que no se apoye en una montaña de tecnología, en una auténtica montaña de tecnología. Para hacer un avance así a nivel científico has tenido que hacer una progresión así a nivel tecnológico previamente, ¿no? Vale. Pues si la tecnología ya de entrada está fuera de los planes de estudio de prácticamente, o sea, tiene una presencia totalmente residual en los planes de estudio. ¿Ves cuál es la proporción de chicos y de chicas que se matriculan en tecnología, ¿no? En las asignaturas de tecnología? Es que se te cagan a los pies. Y además, ¿quién son hombres los que imparten esa asignatura? Y si a esos hombres no les dices, haced lo imposible, por favor, por atraer a las chicas a nuestras aulas, si no son mínimamente conscientes de cuáles son las consecuencias de que las chicas no se formen en tecnología, no se sientan cómodas utilizando la tecnología, no se sientan interpeladas, no sean capaces de ver cómo, si ellas no desarrollan tecnología, la tecnología las va a dejar a ellas al margen. Si no cunde todas esas ideas dentro de quienes tienen en sus manos la formación y despertar la curiosidad y las ganas de aprender de estas herramientas que son imprescindibles para hacer ciencia después, no vamos a poder cambiar la tendencia. Yo estoy un poco preocupada a ese nivel y estoy esperanzada porque desde las universidades cada vez se hace más esfuerzo por incorporar la dimensión de género dentro de los estudios y en especial los estudios de enseñanzas, o sea, las enseñanzas del profesorado. Es decir, las personas que hacen, por ejemplo, el máster de profesorado, deberían tener unos contenidos en género fantásticos, maravillosos y enormes y absolutamente obligatorios para empezar a revertir estas cosas, porque si no, a los padres no nos enseñan a ser padres sin trasladar sesgos de género, ¿no? Pero por lo menos al profesorado podemos intentar formarlos para que intenten compensar estos sesgos, estas desigualdades tan brutales que es que los rodean por todas partes, es que mires donde miras, es que mirad en internet, preguntarle al saberlo todo, a Google, preguntarle matemáticas, imágenes relacionadas con matemáticas, y te salen todo caras de mujeres con cara de horror, con los fondos llenos de fórmulas y de ecuaciones, ¿no? Y mujeres, ¿no? Mujeres con cara de horror. Tal cal. De feito, dis que estás preocupada, non, Solas, por esa tendencia, eu creo que se reflicte moi ben nos datos, se me permitides. Nese informe, non, de Científicas en Cifras do Ministerio de Ciencia, que, como dixo antes Soledad, acaba de sair, di que se aprecia un cambio de tendencia en que cada vez hai máis mulleres en enxeñería e arquitectura. Pero vou ler cal é o cambio de tendencia. En grao, a porcentaxe de mulleres pasou do 25% no curso 2017-2018 ao 28,1% no 23-24. En máster pasou do 28,6 ao 31,2. En doutoramento do 29,5 ao 31,1. A tendencia está sí, aí, non? Lento, lento. Lento. Verónica, entre o que nos dixo Soledad e estes datos, a tendencia apréciase un cambio, pero moi, moi, moi sutil. Sí, a ver, quero facer unha reflexión das porcentaxes, non?, que falou Soledad ao principio. Temos dúas áreas nas que podemos empezar a traballar, ou a empezar non, a facer aínda máis forza, non? Por un lado é a educación da xente nova, é dicir, temos que convencer ás nenas de que a ciencia é importante, no sentido de que lles pode abrir un camiño. A isto paréceme importantísimo, que creo que elas non o comentaron, é a cuestión da brecha salarial, da fenda salarial. É dicir, que non teñamos mulleres en tecnoloxía e non teñamos mulleres en ciencia é grave de por sí, porque estás perdendo toda esa perspectiva femenina, non?, para avanzar na tecnoloxía e avanzar na ciencia por un lado xa é grave en sí, pero por outro lado tamén o que está pasando é que non temos mulleres nos futuros postos de traballo que están mellor pagados. Iso quere dicir que a fenda salarial que temos hoxe seguirá vixente dentro de 5 anos, dentro de 10 anos e dentro de 20 anos, porque eses postos de traballo que están ben pagados vanos a ocupar eses homes que estudiaron esas enxeñerías. Entón, aí para min é un punto moi importante, porque o tema da fenda salarial é moi importante, porque non, seguimos cobrando menos, as mulleres seguimos cobrando menos que os homes, pero con esta situación e con esta xuventude que seguimos sen saber convencelas a elas para que traballen estudien e traballen en ciencia e en tecnoloxía, van a seguir sendo as peores pagadas. Entón, paréceme unha cuestión moi importante. Iso por un lado. E por outro lado, está o tema das porcentaxes de como, tendo agora unhas políticas que tratan de que sí que consigamos esa paridade, non o estamos a conseguir, non? Quizá é moi claro, isto vese moi claro nun gráfico que se chama un gráfico de Tesoira, non? Fálase de que ti apuntaches os grados, uns grados moi, moi particulares que son os de informática, os de telecomunicacións, pero si facemos un promedio, en grado e en doutoramento poderíamos estar cerca da igualdade, estaríamos aí cerca do 45, 55% aproximadamente. Pero conforme empezamos a avanzar na carreira científica ou na carreira tecnóloga, esas porcentaxes dispáranse no peor sentido, é dicir, cando chegamos ás figuras de catedrática, cando chegamos ás figuras de rectoras, cando chegamos a postos importantes na industria, as porcentaxes son de pesimismo total, porque estamos no 70%, no 80% de homes, o que quere dicir que temos un 25, un 20, un 30% de mulleres ocupando eses postos máis avanzados. E isto sigue pasando a pesar de que levamos 20 anos cunha lei de igualdade, unha lei que pretende que a igualdade sexa efectiva e sexa real. 20 anos, non foi onte a lei. A lei non se puxo onte, non foi onte o presidente de goberno que temos agora ou que tivemos antes, non foi hai 20 anos. E seguimos con esas porcentaxes do 20% ou do 30%. Entón, pois, o que quería dicir é que a parte de insistir nese tema de educación, nese tema de políticas, hai outras razóns que tamén están axudando a que manteñamos esas porcentaxes tan desiguais. Aí sí que quero facer un apunte, porque estiven lendo, non, de dous artigos que saíron publicados no ano 23, é dicir, onte, donde se. Dúas cuestións, e aquí sí que vou levar todo ao ámbito científico, non? Que é o ámbito no que traballo eu. Pódense explicar perfectamente, pódense axudar a explicar esas diverxencias, esas porcentaxes tan baixas de científicas que non foron capaces de, digamos, que non chegaron ata a fase máis avanzada, digamos, porque non se lles axuda. Non é que non se lle axuda e non sexa real esa lei de igualdade, é que hai toda unha serie de maniobras que se levan a cabo para que as mulleres non avancen. Está documentado, non é algo que nos inventemos. Póñovos dous exemplos. A Universidade de California, por exemplo, ten un instituto que é o Instituto Scripps, en un deles, que é o de oceanografía, fíxose un estudo. En ese estudo, o único que se comprobou, o que se comprobaba era que os espacios dispoñibles para investigar non están repartidos do mesmo xeito. As mulleres teñen, de promedio, un 17% do total dos espacios dispoñibles para facer investigación. O mesmo pasa coas oficinas e o mesmo pasa cos espacios de almacenamento. É dicir que parece que non é importante, pero é moi importante. Non é o mesmo dispoñer de 30 metros cadrados para facer investigación que 100 metros cadrados para facer investigación. Non podes meter o mesmo número de investigadores en 20 metros cadrados que nun laboratorio de 100 metros cadrados. Aí xa empezamos a falar. E a outra cuestión que me parece moi importante, o sea, que pode axudar a explicar as porcentaxes que temos, era outro estudio que fixeron donde se lle preguntou a un montón de académicos en todo Estados Unidos, en todas as universidades dos distintos estados de Estados Unidos, que razón esgrimirían para abandonar a carreira científica. Entón, cales eran as posibles causas? Pois as posibles causas eran razóns familiares, non? Pois que tes fillos pequenos ou tes maiores ao teu cargo, non podes pois facer as dúas cousas, pois, bueno, pois dada unha situación, deixas de lado esa carreira investigadora. Bueno, pois, había varias posibles causas para explicar ese abandono. Ao final, a causa que máis se esgrimiu para explicar por que abandonaban a carreira científica as mulleres era un acoso laboral. É dicir, non se lles deixa nin tranquilas no espacio laboral. É dicir, solo por feito de ser mulleres, están rodeadas dun entorno totalmente hostil que acaban convencéndoas de que é mellor que marchen. Non eran as razóns familiares, non eran as razóns económicas, eran razóns de entorno tóxico, é dicir, un entorno laboral que non che permite ser mínimamente feliz no teu traballo, ata tal punto que prefires abandonar o teu posto de traballo. Iso era en Estados Unidos, vale? É certo que non podes trasladar a realidade americana coa realidade española, por exemplo. Pero de algún xeito sí que se pode, é dicir, como se chama? En España é moi difícil atopar traballo, non? Temos unhas tasas de paro bastante altas comparadas con Europa ou comparadas con Estados Unidos, polo tanto, casi ninguén en España se tomaría ese luxo de dicir, bueno, pues abandono o meu posto de traballo porque non estamos nesa situación de, bueno, pues a mí non me gusta, vou para alí, non? É bastante complicado. En España, ademais, a xente que traballa en investigación case todos son funcionarios, polo menos os que xa están nunha carreira avanzada. Entón, unha posición de funcionario, o risco é bastante moi baixo de que te boten, é bastante difícil que poidas perder o teu traballo. Entón, obviamente, non vas a abandonar o teu posto de traballo porque é difícil encontrar outro posto de traballo e, bueno, pois podes seguir aí a pesar de que teñas un entorno hostil. Pero o que sí vas a facer si tes un entorno hostil, o que sí vas a facer porque como eres muller non che dan diñeiro para investigar, porque como eres muller non teis espacios de laboratorio dispoñibles, bueno, porque hai ese entorno hostil, o que sí podes facer sendo funcionario, é dicir, bueno, pois eu a partir de agora só vou a facer actividades docentes. A min páganme por facer as miñas actividades docentes, eu cumplo co meu traballo e deixo a investigación. Por que? Porque non me deixas, porque non me das espacio, non me das cartos, non me das toda unha serie de cousas que necesitas para investigar. E iso sí podería explicar, por lo menos en un certo modo, por lo menos en parte, por que as porcentaxes de catedráticas son tan baixas, comparado coas de homes, obviamente. Creo que é algo que se debería estudar. Non hai ni un. Si coñecía, si podería darme un dato aproximado. Nin idea. Díxome, é que non sei nin quen ten os espacios de Laudabio. Voy a apuntar una cosa en ese sentido. La Unión Europea financia, tiene una capacidad de financiación de la investigación muy poderosa. Mueve una cantidad de millones bastante importante, ¿vale? Los criterios de igualdad de género para la financiación de los proyectos de investigación, de la financiación europea de los proyectos de investigación, hace años, hace ya bastantes años, se basaban o incluían, vamos a decir, exigencias en relación con la composición de los equipos de investigación. O sea, en principio, digo, hace bastantes años, si tú tenías un equipo de investigación muy masculinizado, por ejemplo, pues tenías menos puntos, tenías menos posibilidades de que tu trabajo se financiara desde la Unión Europea. Después empezaron a mirar quién dirigía los grupos de investigación. Y entonces, si los grupos de investigación que estaban dirigidos por mujeres tenían, pues, unos puntiños máis para conseguir la financiación del proyecto al que estuvieran pidiendo dinero. ¿Vale? Después empezaron a pedir que se introdujera la perspectiva de género dentro de la investigación. Es decir, que en los proyectos de investigación se contemplaran las variables de sexo y género de forma adecuada, porque ya está bien de hacer tanta investigación antropocéntrica, donde todos los seres vivos que se analizan son hombres, todos los tejidos celulares que se analizan son masculinos, o directamente no se especifica si los experimentos se han hecho con ratones hembra o con ratones macho, o si se sigue directamente solo haciendo experimentos con ratones macho porque así como se ha hecho toda la vida, pues lo vamos a cambiar. Vale. Pero es que llevan ya años diciendo también que hace falta un cambio institucional, que non basta con tener equipos paritarios que estén dirigidos por mujeres y que hagan una investigación con perspectiva de género maravillosa, sino que es necesario obligar a las instituciones a que se miren, a que se miren por dentro, que se estudien, a que analicen sus datos con perspectiva de género. Los datos, por ejemplo, eso, de no solo las plantillas, cómo se reparten en los distintos escalafones entre hombres y mujeres, las distintas áreas, sino también eso, cómo estamos gestionando los recursos, quién se lleva qué, ¿eh? Quién accede a qué recursos dentro de la institución, ¿vale? ¿Qué hace la institución para prevenir el acoso sexual y por razón de género? ¿Qué proyectos, o sea, qué programas, qué protocolos se están poniendo en marcha? ¿Cuáles son los resultados de esos protocolos? Y eso va a dar su fruto, ¿eh? Y ya se están haciendo. Ya está empezando a hacer las universidades y el CSIC. El CSIC, desde luego, el CSIC es pionero en esa... Dentro del CSIC hay una unidad de mujeres superpoderosa, ¿eh? La subdirectora ejecutiva es parte de la... está dentro de la directiva de AMIT, es una tía extraordinaria, que además es muy valiente y llama las cosas por su nombre y no tiene problema en decir las cosas como son, ¿vale? Y en el CSIC y en las universidades cada vez más se hacen estos análisis de la propia institución porque no queda más remedio, porque si no, no te financian. Y las tendencias de los requisitos de financiación en términos de igualdad de género que marca Europa se trasladan luego a los elementos financiadores de los estados, y ya como la mitad de los países europeos en sus programas de financiación nacionales están incorporando los mismos criterios de género que incorpora Europa. Y luego yo se lo llevo también a las comunidades, no, a las comunidades autónomas, por ejemplo, en España. Es decir, eso permea. Europa marca tendencia y los demás agentes financiadores van detrás, ¿vale? Y esto está en marcha, está en marcha, que las instituciones se lo miren muy bien, cómo están haciendo, si están haciendo o no están haciendo los deberes, porque si no, no ven un euro. Eso sería bueno. Pois, moitas grazas, Soledad, por esta reflexión. Son moitas preguntas que nos lanza Soledad sen resposta, que espero que teñan pronto. Para ir rematando, non sei se tendes algunha pregunta para lanzarlle ás compañeiras. Alguén quere facer algo? No. Eu quería comentar, si é posible, porque Soledad, antes comentaches o que pasaba, o sesgo tamén que ten de xénero profesorado, non? Que afortunadamente, digo por acabar en plan optimista, porque xa que nos vayamos tanto e os datos son tan evidentes de que aínda estamos moi, moi, moi atrás, pero que algo imos avanzando, comentar que hai uns anos que no profesorado sí que se obliga a ter un curso todas as persoas que acceden aproban as oposicións e pasan a ser ensinantes en activo, teñen a obligatoriedade de ter un curso de formación de igualdade na nosa comunidade. E eso creo que tamén lle está dando un pulo novo, non? Porque de algunha maneira teñen que pasar por aí e teñen que reflexionar un pouquiño e eu creo que isto tamén é un avance, por acabar dunha maneira así un pouco optimista. Sí, bueno, el máster de profesorado es otra oportunidad realmente para eso. Que el profesorado que imparte el máster de profesorado tenga una buena formación en género y la pueda trasladar a su alumnado para que a su vez cuando ese alumnado se convierta en profesorado la traslade a su vez. Eso es importante, el papel de las universidades ahí es fundamental. Sí, eu quería comentar que me parece tremendo. Fai pouco leí un comentario en que os estudos que se fan para poñer un fármaco no mercado, que están feitos casi todo para homes, que as mulleres estamos tomando produtos que non están axeitados cas nosas hormonas, a nosa fisioloxía, porque realmente pois, somos de segunda categoría. Es que se ha hecho, efectivamente. La investigación, bueno, ahí yo veo que también ahí se avanza bastante, se avanza más, yo creo que en otros ámbitos de la ciencia. Al respecto de la incorporación de perspectiva de género en la investigación. O sea, ahora mismo realmente yo creo que no tendría un pase, ni conseguiría financiación, ni se podría publicar investigación en el ámbito de salud que no tenga perspectiva de género, efectivamente. Y es verdad que hasta hace nada las pruebas de los test de medicación se hacían solo con hombres. Sí. ¿Y sabes lo que argumentaban? Argumentaban que nuestra variabilidad hormonal era un inconveniente desde el punto de vista experimental, cuando está demostrado hoy en día que variabilidad hormonal tenemos todos y todas, ¿eh? Incluso nosotras probablemente es más fácil de gestionar desde el punto de vista experimental porque está más regulado con los ciclos menstruales, mientras que la testosterona de los hombres sube y baja, pues quizás de forma más aleatoria. Sí. Pero, venga, non sei se queres comentar. Sí, podo engadir o tema do infarto, non? Por exemplo, un infarto de miocardio, coñécense os síntomas, o sea, unha persoa non pode pensar que pode ter un infarto pois, con uns determinados síntomas, non? Pois dolor no brazo esquerdo, dolor no peito, etcétera, etcétera. Pois resulta que non, que un infarto nunha muller ten outros síntomas. Entón, as mulleres, ao non coñecer eses síntomas que poderían estar indicándolle que pode ter un infarto, fai que sexan atendidas moitísimo máis tarde, coas consecuencias que iso pode ter. No caso dunha muller, un infarto, os síntomas poden ser pois, dolor de vientre, de estómago, malestar xeral, mareos, que moitas veces podes pensar, va, pois, estou mareada, voume sentar un pouco e xa me pasa. Non, realmente é por descoñecemento de que ao mellor estás sufrindo un infarto. Iso é basicamente porque a medicina desenrólase dende a perspectiva masculina, non dende a perspectiva de que nos pasa ás mulleres. Esta situación que así, tal cual a contas, a miña sogra estaba nunha residencia fai 17 anos, non se derivaba ao hospital porque ela vomitaba, tiña dolor no estómago, e na residencia, cando chegou a Povisa, estaba sufrindo o terceiro infarto. Joder. Claro, que de feito non hai moito, bueno, saíron un par de estudos do Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur, hai. aquí do Alberto Cunqueiro, analizando un pouco o que nos contaba Verónica sobre o tema dos infartos, non? E un dos estudos determinaba que o infarto en mulleres tarda 23 minutos máis en atenderse que o infarto en homes. Tamén o que facían era estudar e indagar sobre esa sintomatoloxía diferente para poder recoñecer, como comentamos, os infartos. Claro, tamén necesitamos desa investigación, é dicir, xa non só que se inclúan, non, evidentemente, nos ensaios clínicos, senón que tamén necesitamos desa investigación que nos revele os sesgos, as diferenzas que hai entre homes e mulleres. Non sei se alguén ten algunha pregunta máis. Por aí. Sí, un apunte solo. La osteoporosis también lo sufren los hombres. Y hay un problema de infradiagnóstico de osteoporosis en el hombre altísimo. Porque como es una enfermedad de mujeres, a los hombres no se les diagnostica. Quiero decir que la falta de perspectiva de género en la medicina es un problema para todos, para hombres y para mujeres. Y en ese aspecto tamén cáncer de mama. Casi los hombres. Efectivamente. Sí, eu simplemente quería recordar onte, parece que foi onte no País, traía unha carta dunha rapaza, que decía que quedara abraiada repentinamente porque mirara o programa do segundo semestre da carreira e que resulta que non tiña ningunha profesora, que solo tiña homes, non? E lle resultou asombroso. E iso, efectivamente, é moi importante no que falabades antes, porque o primeiro son tamén os modelos. Se non hai modelos, despois non hai quen siga, quen pense que pode seguir a carreira universitaria e poda chegar a outros lugares. Eso parece, e o mesmo asombro dela é un reflexo, porque antes non nos asombrábamos, eh? Eso precisamente é o símbolo de que ela pensou que estaba xa en unha sociedade moito máis igualitaria. Claro. Sí, o espellismo da igualdade. Nada, a mí me gustaría, de campos diferentes de investigación, posiblemente as tres, como entendedes vos esta confusión que temos no mundo, digamos, de fora da investigación entre as categorías de sexo e xénero, en este que é un temazo, no? No momento que vivimos, polas implicacións tamén que está tendo para as mulleres, non? Me gustaría se podedes achegar algunha reflexión ou algún punto de vista dende os vosos campos epistemolóxicos. Bueno, las instrucciones, entre comillas, para incorporar la perspectiva de género en la investigación, lo que dicen es que son dos variables distintas y que influyen una sobre la otra y la otra sobre la una, pero que se deben estudiar primero de forma separada y luego su interrelación, ¿no? La variable de sexo tiene que ver con lo que la biología marca, la diferencia que marca por razones biológicas en los seres que tienen sexo masculino, los seres que tienen sexo femenino y los seres que tienen otra sexualidad, que también existe en biología. Y el género es aquella variable relacionada con lo cultural, lo aprendido, lo que la sociedad nos transmite o nos proyecta en función de cuál es el sexo asignado. Entonces, son una cosa es lo biológico y otra cosa es lo cultural. Y luego, claro, una cosa influye en la otra, lógicamente, pero en principio son dos categorías de análisis diferentes. Bueno, eu non teño moito que aportar máis alá do que comentou Soledad, porque o meu tema de investigación é un tema como moi inerte, porque traballo con materiais de pedriñas moi pequenas que teñen unhas propiedades e estamos vendo se sirven para aplicacións biomédicas, pero nós nunca chegamos ás aplicacións biomédicas, entón. Tamén foi unha investigación moi fundamental. Entón nunca chegamos a esas aplicacións biomédicas donde teríamos que facer fincapé en sexo e xénero. Entón, claro, xa ese debate quédame moi lonxe dende o punto de vista da investigación que eu fago. Despois, obviamente, dende un punto de vista de todas estas inquietudes que estamos falando, non? Dende o punto de vista feminista, pois obviamente parece un debate moi, moi importante. Non sei que dicir máis. Non sei se hai algunha cuestión. Quero facer unha reflexión, se iso xa para ir finalizando. Creo que o que non mencionamos aquí é a importancia da divulgación, non? Evidentemente a min tócame de cheo polo meu traballo, pero din aquí que a situación, un estudo que un estudo da FECYT, da Fundación Española de Ciencia e Tecnoloxía, di que a situación persoal e familiar é o obstáculo que atopan o 23% das investigadoras fronte ao 10% dos investigadores, non? Entón, como temos aquí a dúas científicas, pero tamén moi boas divulgadoras, pois un pouco cal é a vosa visión, non? Sobre isto, sobre o importante que é divulgar precisamente para fomentar as vocacións STEM, pero tamén para deixar ver ao gran público, non? Os obstáculos aos que vos enfrontades diariamente na carreira investigadora, pero como eses propios obstáculos son os que ás veces tamén vos impiden, non? Sair á rúa, non? E creo que é importante enfatizar a importancia de divulgar, non? De que vos tamén dades a cara, non? Sí, hace pouco leía precisamente un estudio al respecto de esto, ¿no? De la desigualdad de género en la divulgación científica y que tenía mucho que ver con la falta de tiempo y con el hecho de que este tipo de actos, por ejemplo, se hacen en una hora tan poco conciliable. Yo tengo suerte de que mis hijos ya son muy mayorcitos, pero si yo hace 10 años no podía estar aquí hasta ahora participando en esta charla, hasta así. Con respecto ao que apuntas, non, da importancia da divulgación, bueno, a mí paréceme importantísimo por lo que comentabas ao principio, Amada, que parece que o feminismo xa se pasou de voltas, non? Como que xa non fai falta. Creo que é absolutamente necesario, eu creo que por iso estou, non? Neste tipo de debates, por exemplo. Creo que é importantísimo facerlle ver ás rapazas novas que non den nada por feito, que non é verdade, que non van a atopar un mundo igualitario, que non van a ter as mesmas oportunidades. Unha vez li nun libro que, bueno, pues que vives un pouco enganada e que en algún momento daste conta de que iso, de que eres un pouco de segunda, de que a sociedade non te trata igual que aos teus colegas homes, como que levas un golpe, o sea, ai, ya, vale, estáme pasando isto, ¿no? Me decía mi madre y no me lo creía. Piensas en ese momento. Sí, entón creo que hai que avisalas o antes posible. Entón creo que a divulgación nese sentido, non só no de no importante que é a ciencia, non só no importante de que te dediques á ciencia, sino no importante que te des conta de que vas a encontrarte con moitísimas dificultades só porque eres muller, porque eres muller vanche polas cousas máis difíciles. Creo que hai que avisar a esas nenas e a esas rapazas o antes posible para que empecen a prepararse, empecen a ser conscientes e empecen a loitar. Por eso me parece tan importante o tema da divulgación. Bueno, casi nos dá a hora. Eu quería despedirme precisamente, bueno, pois desde o meu ámbito tamén de traballo na universidade e o tema da socialización diferencial. As nenas, un dos aspectos, aparte de toda a estereotipia e toda esa información que nos conduce a mulleres e homes a elixir, a tomar partido por unhas cousas ou por outras, está o trato, non? O que ti decías, avisa, pero tamén antes hai que estimular. Entón, claro, se resulta que as investigacións científicas sobre como tratamos a nenos e a nenas, chicos, mozos, mozas, nas aulas de ciencias, de tecnoloxía e matemáticas, que tamén se ten demostrado que o trato é diferencial, é dicir, non se aprecia, non se recoñece o talento, as solucións en un problema de matemáticas en aula a unha nena igual que a un neno, non? O feito de que nas familias as nenas non se lles estimule tanto a ter metas propias, a proxectarse neses futuros. Entonces, claro, aquí vamos facendo o que podemos, <laughs> vamos poñendo parches por todas partes. Os propios másters de formación do profesorado tampouco te creas que son para botar foguetes, en fin. <laughs> Quer dicir, pero bueno, aí estamos, non? Unha pelea diaria en donde, bueno, moitas veces incluso nós mesmas, non? Incluso sendo feministas e todo, a educación que temos tamén nos pesa e vamos arrastrando tamén toneladas de machismo, non? Alá por donde vamos, sin querer, pero facemos, claro, isto é así. Entón, bueno, temos, eu desde logo sí que me parece, non, que por lo menos sí que hai moitos datos que aínda non son os que nos gustan, por exemplo, o caso da informática, cando se inicia a finais dos anos 70 ou principios dos 80, a carreira en España chamábase Ciencias Informáticas, non? Entón, hasta que a mitade do alumnado era femenino en Madrid. E cando se pasou a chamar Inxeniería, claro, baixou. Pero baixou hasta puntos tremendos. Diríamos que cando fixemos o estudo para o Plan de Igualdade da Universidade de Vigo aló polo 2012 xa levábamos 30 anos estancadas. E seguimos. Quer dicir que se están deixando de facer moitas cousas que xa nos tiñamos que ter posto as pilas hai bastante tempo. Con todo, e espero que, bueno, como esta cousa do feminismo, non chegue aquí <laughs> todos esos avances que comentache, Soledad, non nos los pare. Bueno, queríamos rematar con noso vídeo, que quen o pon? Está a chica sabe. Está aquí. Queríamos rematar co vídeo conmemorativo que fixemos este ano no Ateneo, precisamente sobre o papel das mulleres na ciencia, Ai. que non é solo que perdamos nós oportunidades, ou como moi ben se dixo aquí, que perdemos a oportunidade de estar nos sectores que máis se cobra, etcétera, etcétera. É que se perde, é como si o mundo da ciencia fora cíclope, pérdese con un solo ollo, pérdese toda a cantidad de interese por temas que lles importan a mitade da humanidade e que hasta ahora estuveron invisibles, non? Basicamente. Entón, bueno, pois poñemos este vídeo con investigadoras galegas e unha, que, bueno, tuveron a amabilidade de colaborar co Ateneo. Outra vez? Sí. Moitas grazas por convidarme a celebrar este 8 de marzo tan especial no 2025 e quero facelo pensando nas pioneiras, nas mulleres de ciencias e nomeadamente de matemáticas que dende Galicia nos axudaron a coller a ponte da ciencia. O feminismo non é unha opción, é unha necesidade para que a ciencia sexa ciencia. Para que a ciencia sexa útil para toda a sociedade, ten que incluir a toda a sociedade. E iso implica facerse as preguntas de outro xeito, eso implica facer un revisionismo histórico do saber científico e con rigor. E pa que sexa con rigor ten que ter perspectiva feminista, non hai outro xeito. As preguntas que sempre se fixeron quizáis non estaban tendo en conta isto tan simple que estou dicindo, por iso temos que facernos outras preguntas. E cando unha nena hoxe se pregunte se pode ter cabida neste traballo que é a ciencia e facer investigación, temos que estar aí, como estiveron outras por nós, para dicirlle que ti podes, que ti eres parte da ciencia e que serás tamén o seu futuro. A Universidade de Galicia ou donde sexa, no ámbito científico veñan aquí a contarnos cousas, no? Que a fascinarnos coas súas propias investigacións e achados. E máis nada, déixovos xa con Laura, deixo a palabra a Laura para que presente as convidadas máis devagar e o acto en sí. Gracias. Boa tarde a todas e a todos. Eu son Laura Filloy, son xornalista de Ciencia, un medio de divulgación científica íntegramente en galego, e hoxe acompáñanme, como ben dixo. confirmada nesta mesa redonda Verónica Salgueiriño, que é catedrática da Universidade de Vigo no Departamento de Física Aplicada, e tamén me acompaña por outra banda Soledad Torres, que é enxeñeira no Centro de Investigación en Tecnoloxías de Telecomunicación Atlantic da Universidade de Vigo. Non sei cantos de todos e todas vos coñecedes Geciencia. Para todos aqueles que non o coñezan, pois seguramente que hoxe vos pica un pouco máis a curiosidade. É un medio de divulgación científica íntegramente en galego. Cando comezou a súa andaina en 2013 era pioneiro, non? No seu eido. Non había daquela ningún medio de comunicación dedicado exclusivamente á ciencia en Galicia e moito menos en galego, non? O obxectivo do noso medio non era outro que darlle voz á ciencia que se fai nos centros de excelencia, como nos que traballan estas dúas compañeiras, darlle voz a esa ciencia que se fai en Galicia nos centros de investigación, nas nosas universidades, darlle voz tamén ás científicas e científicos galegos que están fora das nosas fronteiras e, por suposto, tamén darlle voz á ciencia internacional, pero en galego, porque creemos que a autoridade, non, que ostenta a ciencia ou que creemos que segue ostentando a ciencia, é un bo vehículo para normalizar esta lingua minorizada, que, lembremos, os últimos datos do Instituto Galego de Estatística de outubro, lémbranos que por primeira vez na nosa historia o galego xa non é a lingua máis falada de Galicia. Así que cómpre que haxa ferramentas, como creo que é Ciencia, que contribúen precisamente a integrar o galego en eidos nos que tradicionalmente non estivo. Dende Ciencia, aparte disto que vos estou contando, o que buscamos tamén é tratar de incluir a perspectiva de xénero en todo o que facemos. E para iso temos datas moi sinaladas no calendario, como o 11F, o día da nena e a muller na ciencia, o 8 de marzo, por suposto, o Día Internacional da Muller, pero tamén o 25N, o Día contra a Violencia Machista. Sempre tratamos de incluir a perspectiva de xénero, pero sempre da man da ciencia, para tratar de ver cales son os obstáculos aos que se enfrontan diariamente as mulleres científicas. Ás veces temos a falsa sensación de que todo está conseguido, non? De que xa case alcanzamos esa paridade da que fala o título desta mesa redonda, e o certo é que estamos moi lonxe de facelo. Para iso, en concreto, temos un programa que se chama Ciencia en Feminino, que celebramos xunto coa Deputación de Pontevedra, levamos xa 5 edicións, onde en un ciclo de charlas en mesas redondas en liña, polo tanto, pódese ver en calquera momento, anímovos a que lle botedes un ollo, e o que facemos é entrevistamos ao longo de todo o mes de marzo, entrevistamos a dúas científicas e celebramos tamén dúas mesas redondas. E de aí eu fun capaz nos últimos anos de entender moito mellor a situación das mulleres na ciencia. Por poñervos un exemplo, a primeira entrevista do ciclo deste ano foi a Marta Peáns, que é física de partículas no CERN, na Organización Europea para a Investigación Nuclear, e dixo que para chegar aos postos de poder, para romper ese teito de cristal, a veces de formigón, supoño que xa o contarán as compañeiras, para romper ese teito de formigón, voume xa apropiar dese termo, non hai que ser unha supermuller, que ás veces temos esa imaxe de Marie Curie, que supoño que Verónica nos poderá falar despois, de que hai que gañar 2 Nobel e ser unha estrela da ciencia para chegar aí. E o certo é que non é así. Eu a veces tamén me reflicto nesas palabras, eu son xornalista, pero sou unha gran apaixonada da ciencia. E, de feito, adícome á divulgación científica porque, de algunha maneira, foi unha asignatura pendente. Eu, como nena, reflíctome de novo moitas veces neses datos de vocacións STEM, de hai carreiras como as das compañeiras que teñen aínda un índice de matriculacións de mulleres moi baixo, e eu reflíctome aí. Esa nena á que lle encantaban as ciencias, pero a que asustaban bastante as matemáticas, porque lle gustaban máis que as linguas. Quizáis iso tamén determinou a miña escolla profesional, as linguas resultábanme moito máis fáciles, fun por aí. Pero fun por aí por medo, realmente, non? Por medo a non ser capaz de conseguilo, a ver que quizáis as ciencias son máis difíciles. Iso cheguei a velo grazas a todas estas entrevistas, estas mesas redondas que tiven a oportunidade de facer ao longo destes anos. Que conclusións puiden sacar? Que grandes obstáculos? Algo que se repite todos os anos é a conciliación. Sí, a conciliación, cando tes fillos, cando tes fillas, atópaste con que, claro, a túa carreira investigadora tense que frear. Non podes producir, pero os teus compañeros homes seguen producindo porque non teñen ese parón na súa vida laboral. Pero cando falamos de conciliación sempre nos centramos nos nenos, pero que pasa cos maiores, non? Que pasa co cuidado das persoas maiores? Tamén supón un freo para a carreira, porque non imos negar, os cuidados seguen recaendo maioritariamente nas mulleres. De feito, déixovos un dato que me chamou moito a atención dunha das últimas entrevistas que fixen. O 70% das persoas afectadas por COVID persistente son mulleres. E son mulleres por dous motivos. Un, porque inmunoloxicamente teñen máis predisposición a padecer a enfermidade, pero, que é algo bastante interesante, son as que levaron a maior carga nos cuidados, polo tanto, as que estiveron máis expostas á infección e á carga viral. Entón, iso a mí xa me demostra claramente o peso que seguen tendo as mulleres nos cuidados e como iso repercute na carreira investigadora. O teito de cristal, o teito de formigón do que vos falaba, os números de catedráticas, de reitoras, seguen sendo moi baixos. O último estudo de Científicas en Cifras do Ministerio de Ciencia, o que nos viña a dicir é que na administración pública, é dicir, nos centros de investigación públicos, sí que hai maioría mulleres, pero nas empresas privadas non chega nin ao 30%, non? E, por suposto, as vocacións STEM. Eu faleivos da miña situación persoal, pero o certo é que hai carreiras técnicas, telecomunicacións podemos ter nunha banda, informática, física moitas veces, que as matriculacións femininas non chegan moitas veces nin ao 20%. Hai que preguntarse por qué. Antes de comezar co coloquio, despois desta introducción, antes de comezar con preguntas para tratar de conducir este tema, Soledad Torres vainos facer unha presentación. Gracias. Sí, hola. Bueno, he traído la presentación porque hoy he venido con la gorra de AMIT. AMIT es la Asociación de Mujeres Investigadoras y Tecnólogas, es una asociación de mujeres investigadoras y tecnólogas de implantación estatal que luego tiene un funcionamiento interesante de forma territorial. Y yo estoy en la Junta Directiva de AMIT estatal y en la Junta Directiva de AMIT Galicia, del nodo gallego. Y una de las compañeras de la asociación me ha pasado esta presentación que quería compartir porque me parece que, bueno, pues que refleja muy bien qué es lo que hace falta hacer, cuáles son los deberes que tenemos todavía por hacer para conseguir que el papel de la mujer en la ciencia pues sea el que le corresponde, básicamente. Entonces, esta vez, en lugar de contar de lo que hago yo, de lo que investigo, de los problemas que me he encontrado y demás, pues voy a hacer esta presentación, digamos, quizás más objetiva, ¿no? Con algunos datos y algunas campañas que hemos llevado a cabo desde esta asociación, porque me parece que pone de relieve, como decía, el trabajo que queda por hacer. Vale. ¿Por qué existe la Asociación de Mujeres Investigadoras y Tecnólogas? Bueno, pues voy a empezar dando algunos datos que proceden de estos dos documentos, ¿no? Que son Mujeres en Cifras, Científicas en Cifras, perdón, del 2023 del Ministerio, y el otro documento es el informe sobre mujeres investigadoras también del 2023 del CSIC. Creo que ha salido ya, estos normalmente son informes bianuales, tengo entendido, creo recordar que ya han salido los correspondientes de 2025, pero acaban de salir. Y como los meses de febrero y marzo son tan achuchados, por lo menos para mí, tengo muchas cosas que hacer al respecto de estos temas activistas, pues no me ha dado tiempo siquiera a verlo, pero estoy segura de que no ha cambiado mucho la situación. Vale, entonces, este es el primer dato que os quería compartir. Vale, este es el porcentaje de tesis leídas por mujeres, leídas y aprobadas por mujeres según ámbitos en el estudio, ¿vale? Es una comparativa en la evolución de lo que ha pasado entre el 2018 y 2020. Las tesis doctorales son el principio de la carrera investigadora, por lo tanto es una buena referencia acerca de proporción hombres-mujeres en distintos ámbitos, ¿no? Bien, esta línea de puntos vertical es el 50%, ¿vale? Entonces, si pasamos del 50% quiere decir que hay más tesis leídas por mujeres y por hombres, y si nos quedamos a la izquierda de la línea de puntos quiere decir que hay menos tesis leídas por mujeres que por hombres, ¿vale? En los distintos campos. La barra azul oscuro es el número de tesis leídas por mujeres, o mejor dicho, porcentaje de tesis leídas por mujeres en 2020 con respecto al total, y en azul claro en 2018. Entonces, lo primero que podemos ver es que hay poca evolución y muchas veces la evolución es a peor, ¿vale? A peor. Vale. Entonces, por ejemplo, salud y servicios sociales. Hay más tesis de mujeres que de hombres, pero prácticamente se mantiene constante. En educación, igual, es otro ámbito tradicionalmente muy feminizado, ¿vale? Agricultura, ganadería, silvicultura y veterinaria, estamos retrocediendo. Ya estamos por debajo del 50%. Ciencias sociales, periodismo y documentación, estamos justo ahí, retrocediendo y justo en el 50%. Artes y humanidades, retrocediendo y prácticamente el 50%. Ciencias, por debajo un poquito del 50% y sin evolución desde el 2018. En servicios hemos mejorado un poquito, pero cuidado, negocios, administración y derecho estamos en el 40% y retrocediendo claramente. En ingeniería, industrias y construcción estamos poco por encima del 30% y retrocediendo claramente. En informática estamos en el 20% y retrocediendo. ¿Vale? Y luego hay otra serie de resultados que no constan su atribución a algunos de estos grupos. Entonces, la situación es preocupante. Los ámbitos que ya eran masculinizados están retrocediendo y en algunos de los ámbitos feminizados también están retrocediendo y en ámbitos paritarios también están retrocediendo. Vale. Proporción de investigadoras según comunidad autónoma y sector de ejecución en 2021, que son porcentaje de mujeres sobre el total del colectivo investigador en cada sector. ¿Vale? Vemos, en la enseñanza superior voy a ver solo global, el desglose en comunidades autónomas no sé si aporta mucho más, faltan datos, ¿vale? Entonces, yendo al total de estatal, en las empresas, por ejemplo, tenemos una situación, bueno, justo lo que tú comentabas, una situación muy compleja, ¿vale? Estamos en un 30%, poco más del 30%, ¿vale? De las personas que investigan en empresas son mujeres. En enseñanza superior estamos un poquito por encima del 40%, la administración pública está en el 50%, el único ámbito, ¿vale? Total, globalmente en el 40% aproximadamente. Y el problema donde tenemos que seguir trabajando y incidiendo mucho es en las empresas. Ahí es donde realmente la ciencia la hacen los hombres. Bien, al respecto del techo de hormigón. Exacto. Vale, hay una forma de medirlo, que es el índice de techo de cristal, que se calcula considerando el número de mujeres que hay en las distintas fases de la carrera investigadora, ¿vale? Es decir, desde el primer estadio de científica ya con plaza, vamos a decir, esto es un índice calculado en el CSIC, en el Centro Superior de Investigaciones Científicas, ¿vale? Más las siguientes escalones, ¿no? En proporción con el número total de investigadoras. Entonces, ¿cómo se aplica este número? Cuando este cálculo da igual a 1, quiere decir que el porcentaje de mujeres es constante a lo largo de la carrera profesional. Si ese número da más que 1, quiere decir que las mujeres no progresan en la carrera profesional, es decir, que hay mayor porcentaje en un ámbito concreto, hay mayor porcentaje en los escalones más bajos de la carrera profesional que en los escalones superiores, ¿no? Por ejemplo, si estuviéramos hablando de que en vez del CSIC estuviéramos hablando de la universidad, pues eso querría decir que hay más profesoras titulares que catedráticas, ¿vale? Bien, y esto está calculado en las distintas áreas y subáreas del Centro Superior de Investigaciones Científicas, ¿no? Entonces, vemos que el único área donde no hay techo de cristal, es decir, este índice está en el 1 o un poquito por debajo del 1, 0,95, es en materiales. Todas las demás hay techo de cristal. Es decir, a todas las demás, a las mujeres les cuesta más promocionar que a los hombres en su carrera profesional. Incluso hay situaciones realmente graves, por ejemplo, aquí en recursos naturales, imaginaos, el techo de cristal es el 2,32. Es decir, una situación realmente que necesita mejorar. Bien, entonces, a la vista de estos problemas, que son objetivos, están refrendados por datos, no son casos puntuales, ni casos concretos, ni impresiones subjetivas, ¿vale? ¿Qué es lo que hacemos en la Asociación de Mujeres Investigadoras y Tecnólogas para mejorar la situación de las mujeres en la ciencia? Bueno, pues tenemos toda una línea de trabajo en relación con la sensibilización, es decir, en relación con despertar vocaciones científicas dentro de las niñas, y ahí yo destacaría los programas Una ingeniería en cada cole, que lo hay en Aragón y en Madrid. Hay una científica en tu cole andaluz, por ejemplo, que es una iniciativa no, andaluz de AMIT, ¿vale? Hay otras iniciativas, por ejemplo, en Valencia, un premio para trabajos de investigación en bachillerato, ¿vale? Por ejemplo, se ha editado un cuento se llama Las 10.001 amigas ingenieras, ¿vale? Y este tipo de acciones de sensibilización hay más, en todo el territorio. Aquí en Galicia también las hay, pero no están promovidas por la Asociación de Mujeres Investigadoras y Tecnólogas, sino están promovidas por básicamente por las universidades, apoyadas en alguna ocasión en algunas de ellas por ejemplo, diputaciones provinciales, por ayuntamientos y demás. Pero estas concretamente pues las tengo aquí reunidas porque son promovidas y financiadas o cofinanciadas por la Asociación de Mujeres Investigadoras y Tecnólogas, ¿no? Luego también sensibilizamos en relación con las desigualdades que sufrimos las mujeres en el ámbito científico, ¿no? Para eso os quería presentar aquí la campaña No More Matildas, que sacamos hace 2 o 3 años y que tuvo bastante repercusión. Vale, os voy a poner el vídeo, que es muy cortito, ¿no? ¿Te imaginas qué habría pasado si Einstein hubiera nacido mujer? Pues que probablemente hoy no sabríamos quién es Einstein. Y es que los méritos de sus descubrimientos se los habría llevado algún compañero de investigación. Este fenómeno, que se conoce como efecto Matilda en honor a Matilda Joslyn Gage, la primera activista en denunciarlo, señala la injusticia que ha ignorado de forma sistemática los hallazgos de brillantes científicas a lo largo de la historia. Mujeres que cayeron en el olvido y no pudieron convertirse en ejemplos a seguir para todas las niñas a las que hemos hecho pensar que la ciencia es cosa de hombres. Normal, teniendo en cuenta que la presencia de mujeres en los materiales educativos apenas llega al 7,6%. Una estadística que perpetúa los estereotipos y tal vez explique por qué solo un 28,5% de las plazas en las carreras científicas son ocupadas por mujeres. Por eso lanzamos No More Matildas, un movimiento para devolver a todas estas científicas al lugar que les corresponde, empezando, ¿por qué no?, por esos libros de texto. Porque el talento no tiene género, y prescindir del que podría desarrollarse en niñas y adolescentes que no eligen una carrera científica por no tener espejos en los que verse reflejadas, es una herencia cultural que no nos podemos seguir permitiendo. Únete, difunde y ayúdanos a inspirar a las niñas para que sepan que si quieren, pueden. No More Matildas, una iniciativa de la Asociación de Mujeres Investigadoras y Tecnólogas. Ese no salió bien. Esa campaña salió bien, tuvo bastante repercusión y bien, vale. Bueno, pues aparte de esas campañas en redes, pues hacemos seminarios, conferencias, jornadas. Tenemos una sección en El País que se llama Las científicas responden, donde pues Nos mandan preguntas y la persona que lleva el tema de prensa, que es Victoria Toro, de la asociación, pues busca dentro de la asociación a alguien que sepa del tema y dice: "Oye, contesta". Y entonces ahí contestamos lo que podemos y eso sale en El País. Aquí en Galicia, por ejemplo, desde el Nodo Gallego, pues hemos organizado una serie de artículos mensual en La Opinión, que es en La Opinión y que sale a veces aquí en El Faro también, y que, pues eso, una vez al mes alguna socia de AMI Galicia pues habla de su tema de investigación, siempre con perspectiva de género. Bueno, siempre intentamos colocar ahí una cuña feminista, ¿no? Y hay un podcast también que se llama Matilda al habla, ¿no?, que también contesta un poco dudas y trata temas de interés general, ¿no? Y hemos puesto en marcha también una herramienta para fomentar la presencia de mujeres en medios de comunicación, en redes, que básicamente es una base de datos de mujeres investigadoras y tecnólogas a las que se puede acceder cuando un periodista, por ejemplo, o una periodista busca a una experta para hablar de cierto tema o para hacerle una entrevista, para preguntar acerca de algún tema de actualidad o lo que sea, o buscan personas para completar una mesa redonda o un panel de un tema específico, ¿no? Entonces, para que no nos vengan con lo de es que no hay mujeres que sepan, sí hay. Consulten ustedes la base de datos, porque es que lo de que no hay mujeres es la pelea que tenemos siempre. Uno de nuestros caballos de batalla es que cada vez que sale, por ejemplo, que llega hasta a nuestro conocimiento, por ejemplo, pues que se monta un panel, un seminario, una jornada, lo que sea, y ves que son todo hombres los que salen a hablar, pues entonces pataleamos un poco, entonces mandamos una cartita a quien organiza, y entonces la excusa, afiándoles que no, vamos a ver, que no hayan incorporado mujeres dentro de la mesa, ¿no? O en el panel, o en el programa de lo que sea, ¿no? Y entonces la excusa suele ser, sí, bueno, es que sí, llamamos a una, pero no podía venir. ¿Sabes? ¿No? Bueno, pues para eso hicimos esta base de datos. Vale, y luego estamos bastante liadas todo el día, pues porque cuando no hay que intervenir en el Congreso, hay que intervenir a veces en Naciones Unidas, a veces hay que ir a Europa, a veces hay que hablar con el Ministerio o hacer alegaciones a los anteproyectos de ley de la ciencia, por ejemplo, o a las modificaciones en los procedimientos de concesión de sexenios y acreditaciones, y estamos siempre con el ojo puesto a ver si si progresa, digamos, la perspectiva de género, pues eso, en la evaluación de nuestro trabajo, en fin, vamos consiguiendo cosas, la verdad es que sí, pero siempre a base de mucha vigilancia, mucha presión, mucho estar encima y mucha denuncia en ocasiones. Por ejemplo, los premios que se dan a personas investigadoras, hay algunas instituciones que es vergonzoso, es que año tras año solo premian a hombres. Entonces eso es, a ver, es que es inconcebible a estas alturas de siglo. Entonces es como la pelea con... No, pues si ya hemos puesto una comisión de evaluación paritaria, bueno ya, pero es que eso no es garantía de nada. No, pero es que nos llega mucho más currículums o mucho más solicitudes por parte de hombres que de mujeres. Bueno, pues hagan ustedes como han hecho en la última edición de los Premios Nacionales de Investigación, que las candidaturas las presentan las instituciones, por las universidades y demás igual. Bueno, pues no se admite una candidatura que no sea paritaria. Si usted me propone un hombre para un premio, propóngame usted también una mujer. Y así se ha conseguido que, por primera vez en este año, los premios nacionales de investigación sean paritarios y los junior son en un 70% para mujeres. Bueno, Pois hai que empujar e hai que exigir, e si el problema está en las comisiones que no son paritarias, pues sean paritarias, pero además ya no tienen que ser por ley, y si el problema está en que las mujeres no nos candidatamos porque estamos en ese, porque somos así, porque no nos valoramos igual que ellos, porque siempre tenemos otras mil cosas que hacer antes de mandar nuestro currículum a un proyecto, pues decir muy bien pues que se candidate desde las instituciones, desde las universidades, desde los centros de investigación, y que las candidaturas solo puedan ser paritarias. Ya está. Y así conseguimos resolver el problema. Pero bueno, esta es la brega de siempre, de todas las veces. Bueno, pues esa es nuestra web y nuestro correo electrónico por si alguien quiere quejarse de algo o si a alguien le llega una información de una mesa que no es paritaria o de unos premios que, bueno, aquí con la Academia Gallega de las Ciencias hemos tenido nuestros más y nuestros menos también, ¿eh? También, hemos tenido nuestros más y nuestros menos. Pero bueno, ahí, peleando. Bueno, esto es lo que os quería contar. O vídeo que nos presenta sobre o efecto Matilda, Soledad, comeza dicindo que pasaría se Einstein fose muller. Pero eu lanzo outra pregunta. Que pasaría se se lle dese atribuído a Mileva Maric, a muller de Einstein, o poder que realmente tiña, non? E a influencia que realmente tivo sobre Einstein, xa non se fose muller, senón que pasaría? Xa vos lanzo a primeira pregunta. Se queres, Verónica, comezamos así. Boa tarde a todos, moitas gracias. Pois a verdad que me encanta esa pregunta porque pois un día púxome a ler a ver quen era Mileva Maric, que sí que foi a ex muller de Albert Einstein. Bueno, pois, resulta que hai toda unha controversia acerca do premio Nobel que recibiu Albert Einstein, si debería ser compartido coa súa muller, con Mileva Maric. Isto é que parece ser que hai unha documentación, porque antes a xente escribía cartas, non mandaba whatsapps, en esas cartas que se conservan da época previa ao premio Nobel a Einstein, está documentado que Albert Einstein e a súa muller, cando non estaban xuntos, senón que estaban en distintas cidades, comunicábanse por carta e discutían asuntos científicos. Polo tanto, está bastante documentado que mentras que Einstein tiña as ideas dende o punto de vista da física, Mileva Maric respondía a esas cuestións matemáticamente. Si quedase algunha dúbida acerca da contribución de Mileva Maric ao premio, a ese potencial premio Nobel compartido, bueno, pois resulta que no acordo de divorcio que firmaron Albert Einstein e Mileva Maric contémplase que Albert Einstein levaría a gloria e o diñeiro sería compartido. E iso foi acordado polos dous. Por lo tanto, se había acordo de que ese diñeiro había que compartilo, sería por algo, sería porque os dous contribuíron a gañar ese premio. Por lo tanto, creo que Mileva Maric quizá es un dos casos moi sangrantes de como se tapou todo e levou el toda a gloria. Sí, a min é un caso que, non sei se sí, escoitades No, es que para que non haga eco. Vale, perfecto. Pois a mí o caso de Einstein e Mileva Maric sempre me fascinou. Se tendes interese, eu recomendo o libro, é ficción, por suposto, pero é moi interesante para comezar a indagar na historia, é a la sombra de Einstein. E precisamente fala dende os comezos, non? Dende que Mileva é nova. Por engadir algo que di Verónica, a todo isto hai que engadir, aparte desa documentación que temos, desas cartas, de desaparicións de textos e da tese de Mileva Maric que hoxe en día non está. Aparte diso, de que nese acordo de divorcio, efectivamente, os cartos teñen que ser repartidos, hai algo que comentei ao comezo e que tamén é importante, que Mileva Maric levou todo o peso das súas fillas e dos seus fillos. Unha filla que ademais unha delas estivo moi enferma e que Einstein pois, non se fixo cargo, non? Que quizáis é o menos coñecido porque atinxe de algunha maneira a intimidade, non? A vida máis persoal, pero é así. Pois quen estivo coa súa filla cando enfermou e posteriormente faleceu foi Mileva. Einstein non estivo presente, nin despois co seu fillo, que se non lembro mal, bueno, precisaba de bastante axuda, tampouco estivo presente. O sea que hai que engadir a desaparición deses documentos, a ese acordo de divorcio, toda a tarefa que ela tiña do coidado. Non sei, Soledad, que podes dicir ao respecto. Sí, bueno, hai un montón de ejemplos de efectos Matilda. Yo no los tengo en la cabeza porque no, pero la verdad es que hay un montón de casos en los que las mujeres no fueron reconocidas ni en patentes, ni en premios, ni en promoción. Mucho trabajo en la sombra, mucho trabajo tan importante como el que hacen ellos, pero digamos que la fama la llevan ellos, al final del reconocimiento. Claro, cantas haberá das que non coñecemos a historia, non? É dicir, ao final Mileva Maric sabémolo moi pouco, estase comezando a saber, tamén vos lo digo, porque Einstein, pues, era Einstein, non? Pero xa falando de grandes figuras da ciencia, é indispensable falar de Marie Curie. Marie Curie, evidentemente, o que sempre queres acadar, non? Como muller científica, polo seu perfil bueno, casi heroico, non? Como a primeira muller, bueno, a primeira persoa en recibir, non? Eses premios Nobel, eses dous premios Nobel. Verónica, penso que ti investigaches sobre isto, non? Sobre que obstáculos tivo Marie Curie, porque a día de hoxe parécenos que foi moito máis doado, non? Bueno, pois, pois fai como un ano ou así, púxose en contacto comigo a revista The Conversation, que é unha revista que ten seccións en diversos países, e tamén ten unha sección en España. Entón, eles chamáronme e dixéronme, bueno, sabemos que ti eres unha científica que está interesada en temas de xénero, gustaríanos que escribiras algo sobre Marie Curie no aniversario do seu nacemento, no 156 aniversario do seu nacemento. Entón, claro, pois eu dixenlles que eu iso non o podía facer porque eu non coñezo moito o que é o traballo científico, é dicir, non son especialista nos traballos na temática pola que Marie Curie foi premiada. Entón non me sentía cómoda falando deses temas. Pero díxenlles que si quería, podía indagar un pouco na vida de Marie Curie e ver de como enfocar ese artigo dende un punto de vista feminista. E eles dixeron, ah, bueno, pois sí, sóanos moi ben, pois adiante. E entón aí empecé a ler pois un pouco sobre a vida de Marie Curie, e a verdad que me sorprendeu moitísimo porque esta muller pois foi unha loitadora incansable, tivo que enfrentarse a moitísimas dificultades, era unha inmigrante polaca que vivía en Francia, en París, casou con Pierre Curie, bueno, pois xuntos empezaron a avanzar no tema do magnetismo, bueno, pois, a primeira cousa, se queredes así, que podemos salientar é que bueno, pois cos avances de Marie Curie, de Pierre Curie, perdón, e outro científico, que non me lembro agora do nome, bueno, pois, a Academia Sueca chamounos e díxolles, deulles a noraboa porque consideraban que éramos merecedores do premio Nobel de Física. E aí Pierre Curie dixo que ese premio Nobel non pode ser compartido só por ese segundo científico, sino que el pensa que ese premio Nobel temos que repartilo entre tres, entre ese científico, Pierre Curie e Marie Curie. Entón, foi Pierre Curie, o seu marido, o que solicitou que, por favor, se incluíse a Marie Curie nese primeiro premio Nobel que ela recibiu. Si el non houbera dito nada, se non pensara que ela tamén era merecedora, pois xa estaríamos falando de outro deses caldos, de outros deses casos Matilda que estaban elas falando, porque quedaría totalmente esquecida. E aí foi o seu marido quen puxo o seu nome enriba da mesa dicindo que ela tamén era merecedora. Bueno, pois a continuación, Pierre Curie morreu nun accidente, ela quedou viúva e fíxose a cargo do laboratorio que tiña na Universidade da Sorbona de París. E aí, pois obviamente, non llo puxeron fácil, a pesar de que xa tiña ese premio Nobel. Ela seguiu traballando, seguiu bueno, pois facendo cousas, e E volvéronlle a otorgar, volveron a chamala para dicirlle que era merecedora dun segundo premio Nobel. Bueno, pois, antes de darlle ese premio, en Francia, a sociedade francesa iniciou toda unha operación de desprestixio contra ela, que si era inmigrante, que si era xudía, que agora non o era porque ela era católica, pero vamos, que iso era <laughs> totalmente secundario, pero a campaña difamatoria empezou dende todos os ámbitos, dende o ámbito da inmigración, dende o ámbito relixioso, dende o ámbito de que tiña unha relación persoal con un home que non era apropiada, bueno, dende todo, atacáronlle dende todos os puntos que podían. De tal xeito que ese ano, que creo que foi no 1910, ela solicitou ingresar na Academia de Ciencias francesa. Xa tiña un premio Nobel e acababa de ser nominada para o segundo premio Nobel. E aínda así, pois dixéronlle que non, que ela non podía entrar na Academia Francesa de Ciencias. E hai un artigo na revista L'Histoire, unha revista francesa que sobre todo traballa coa historia de Francia, donde fai un análise deste feito histórico. Din que aí a sociedade francesa non debatía si Marie Curie debía entrar ou non na Academia Francesa. O que se debatía era si iban a perder os homes ese bastión exclusivo deles. Esa era a problemática, que tiñan que cederlle espacio ás mulleres. Daba igual si era unha premio Nobel, eso era o de menos. Non, eso non era o debate. Bueno, pois, con todas estas cuestións que fun lendo, non sobre Marie Curie e sobre as dificultades que atopou, bueno, pois quixen facer un pouco traslado a ver como estábamos agora con respecto a pois hai máis de 100 anos xa. Bueno, pois tal e como comentou Soledad, melloramos obviamente, pero non estamos nesa igualdade que pretenden facernos, que as porcentaxes siguen aí, e son moi claras, son moi diferenciados, estamos eso, nos 70-30, 80-20, dependendo de que queiras comparar. Entón, bueno, pois a verdad que paréceme un caso <laughs> moi a tocar e a falar del, porque é moi exemplar. Sí, Marie Curie ten unha historia. Hola, son Sonia Villapol, son neurocientífica, traballo no Texas Medical Center en Houston, nos Estados Unidos, en Texas, e son galega, son de Bretoña de Lugo. Pois ben, quería mandar esta mensaxe para reivindicar de algunha maneira a miña profesión, a de científica, e animar en certa maneira tamén a todas as rapazas que para emprender, non, esta carreira científica, a pesar de, ben, do difícil de que é este mundo desta carreira, non tanto para homes como para mulleres, pero ben, quizás especialmente para mulleres é complicado. Se teñen esa pasión, pois que sigan adiante. Eu cando era pequena non había moitos referentes, pero sempre tive inquietude por ler esas entrevistas ou biografías, por escoitar falar destas científicas como empezando Margarita Salas, que despois a coñecer en persoa, a Rita Levi Montalcini, bueno, que era outra premio Nobel, e sin dúbida alguna a grande referencia que coñecíamos de pequenas era Marie Curie, non? Con todo, a miña maior fascinación sempre foi a traxectoria de traballo de Severo Ochoa. Nunca tive esas inquietudes de entender que non podía facer algo por ser muller ou home. Entón, eso creo que é algo moi, moi principal. Hoxe en día a situación é moi distinta. Desde os primeiros niveis educativos preséntanse referentes femeninas na ciencia, fálase eso faise un esforzo consciente, non? Para visibilizar as súas achegas, os seus descubrimentos. axuda, sin dúbida alguna, a inspirar as novas xeracións, e aínda é moi necesario isto, non? Para eliminar certos tabús ou certos pensamentos críticos en relación. Eu aprendín a ignorar realmente os teitos de cristal, porque frustrábame demasiado e decidín facer que non existe, non, e seguir adiante, con paso firme e ignoralos, de certa maneira, non? Que non significa isto que non me afectara. Por lo tanto, non hai que deixarse de desanimar a quen lles diga que non, calquera persoa que che diga, que lle diga unha rapaza, unha muller, unha rapaza, que non valen, ou que para a carreira que elixiron, a carreira científica ou as carreiras en STEM, como se chaman aquí, pois porque é demasiado difícil, porque ten demasiadas matemáticas ou porque é demasiado complicado ou incansable para elas, pois simplemente que non o escoiten, que non escoiten isto, porque é prexudicial e non é verdade. Que confíen nas súas capacidades, na súa paixón, na súa determinación. E moitas veces os prexuicios e as influencias negativas, pois eso, poden destruir vocacións e hai que ter cuidado. Se eu lle fixera caso a miña profesora do instituto, seguramente non estaba dirixindo hoxe en día no centro biomédico máis grande do mundo o meu propio laboratorio, non? Por lo tanto, hai que evitar estes comentarios. E ben, cando vexo a miña traxectoria, por exemplo, vexo moita ilusión e disciplina, é o que recomendo. Ter sempre ilusión, unha ilusión inmensa por todo o que se fai, e ir escalando na montaña que nos chega cara á cúspide. A veces hai que baixar escalóns, pero pois colles forza para seguir subindo, e iso é o que a miña recomendación meirande, non? Pero sobre todo na miña traxectoria tamén destaco que deixo moi poucos agasallos. Nada do que conseguín me foi regalado, aunque é certo que tive moita sorte tamén. Por lo tanto, hai que eso, rapazas, incluso rapaces, rapazas, sin ningún tipo de dúbida non van a sobresair se non adican moito traballo, moito esforzo e moita perseverancia neste camiño, non? Pero imposible, non existen imposibles. Diranche que é imposible, pero iso non é certo. Agardo que pasedes moi bon día e a celebrar o 8M como se merece. Hasta logo. De matemáticas que dende Galicia nos axudaron a coller a ponte da ciencia no momento actual. Quero referirme, por exemplo, a Antonia Ferrín ou a María Wollenberger. Creo que foron valiosas e creo que foron as que fixeron camiño para que outras estemos hoxe aquí. E, por tanto, non temos que esquecer as pequenas de hoxe, que son o próximo futuro, as mozas de 5, 6, 7, 8 anos, que elas en estos momentos están gozando coas matemáticas, teñen unhas matemáticas por descubrir, pero elas teñen que ser tamén as protagonistas das matemáticas que están esperando por elas. Entonces é o momento de impulsalas, de que esa enerxía que teñen e no momento no que se consideran tan capaces como os seus compañeiros, eso perviva e eso as acompañe para achegarnos respostas a moitos problemas que están esperando por elas para ser resoltos. Quero tamén acordarme das mozas que están estudando en estos momentos carreiras de ciencias que necesitan tamén esa enerxía, tanto si o seu número, a súa porcentaxe está dentro da normalidade, como si están dentro das singularidades. É importante que saiban que sempre houbo outras que fixeron ese camiño e que elas serán facedoras do camiño para as que veñen por trás. E as que están ocupando esos primeiros chanzos na vida universitaria, bueno, pois telas tamén moi presentes para que poidamos axudarlas como nos axudaron a nós a ir recorrendo este camiño. Somos moi conscientes de que existe tamén o relato de que este día non é necesario, pero precisamente é o dato e son os números os que matan ese relato, e en estos momentos temos que seguir poñendo en valor o 8 de marzo, polas que o fixeron antes e polas. as que van a facer no futuro. Quero dar as grazas a todas as persoas que nos axudaron a que isto hoxe sexa unha realidade, que ao mellor hoxe teñamos uns postos de representación e visibilidade que nos permitan despexar esas incógnitas que outros descoñecen. E, sobre todo, desexar a diversidade, que no futuro ese equilibrio, esa ecuación de equidade entre persoas que aportan diversidade aos equipos sexa unha realidade, porque dende a diversidade as solucións serán moito máis ricas e os problemas serán resoltos con moita máis eficiencia, porque temos moito por facer e moito por resolver. Feliz 8M no 2025.